Ben, continuamos coa sesión. Damoslle xa a benvida ao señor director xeral, ao señor secretario xeral técnico, perdón, da Consellería de Ensino, señor Vila, de novo a esta comisión para sustanciar a resposta á pregunta número de rexistro 52.722 do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, do señor Fernández Alfonso, Ramón Tomás e dous máis sobre o estado en que se atopan as instalacións do IES Astelleiras de Narón e as valoracións do Goberno galego ao respecto. Cando queira, señor Golpe, pode formular vostede as cuestións. Grazas, presidenta. Boa tarde, señorías. Boa tarde, señor Vila. Hoxe traemos esta comisión unha realidade que, sinceramente, non deberíamos ter que discutir no ano 2026. Nun país como Galiza, que presume, dentro do seu goberno, por un ensino público. Hoxe traemos un instituto de 600 alumnos, de máis de 50 docentes, funcionando nunhas condicións que calquera calificaría de indignas e perigosas. Se existise un ranking, que podríamos facer ese ranking sin problema, sobre edificios de ensino en estado ruinoso, dende logo que o IES da Astelleiras estaría na pole position. Este instituto está no Concello de Narón, un centro dividido en varios edificios de ESO, bacharelato e salón de actos e pista deportiva que acumula unha longa lista de deficiencias estruturais e de seguridade. Non estamos a falar dun caso illado, dun detalle puntual, senón dun síntoma bastante claro. É un síntoma do modelo que a Xunta de Galicia leva anos tratando das infraestructuras do ensino público, agardar que as cousas estén ao límite para reaccionar. Cando as condicións de habitabilidade están comprometidas e cando xa hai risco real para as persoas que usan eses edificios. O IES das Astelleiras está hoxendía á altura do que non está hoxendía, a altura da propia asociación galega estatal exixen en materia de calidade, accesibilidade e seguridade. A situación está suficientemente documentada. Non hai máis que recapitular os escritos dirixidos á Consellería que se remitiron en innumerables ocasións dende a comunidade educativa. E vou tentar resumir esta situación en varios bloques, ligando cas preguntas que lle formulamos nesta sesión. En primeiro lugar, a accesibilidade. No edificio de bacharelato non existe nin ascensor nin elevador. Polo que o primeiro andar resulta inaccesible para calquera persoa con mobilidade reducida. Un dato obxectivo. Calquera usuario do centro, profesor ou alumno, que teña mobilidade reducida, ten que usar as escaleiras. En caso que non poida subilas, porque teña unha cadeira de rodas, non pode subir. Estamos en 2026, señor Vila. Temos unha lei de accesibilidade de Galiza, temos un marco normativo estatal europeo que obriga a eliminar barreiras arquitectónicas, unha lei de educación que fala de inclusión e atención á diversidade e ao mesmo tempo temos un edificio de bacharelato en Narón no que calquera alumno ou alumna en cadeira de rodas non pode subir a clase sen depender de axuda de terceiros. E a pregunta que lle formulamos é moi clara. Que opina a Xunta de Galicia de que exista un edificio de ensino público deste tipo sin ascensor? Considera a Consellería que isto é compatible co artigo 16 da Lei 10/2014 de 3 de decembro de accesibilidade, lei aprobada neste Parlamento? E se non é, porque non hai un proxecto, un orzamento, un prazo comprometido para poñer fin a esta situación, porque non hai ese compromiso. Cando vai a Xunta a cumprir ca legalidade en materia de accesibilidade neste instituto? O segundo bloque de problemas ten que ver co estado de fachadas, tellados e cubertas. A entrada de agua en grandes cantidades afecta tanto a aulas como especialmente a zonas de paso. E claro, eso afecta sobre todo a parte da entrada. Esa entrada adoita estar chea de caldeiros recollendo augas das pingueiras e non é ningunha ilusión. Eu podo mosarllo cunha fotografía na que se ve unha ringleira de caldeiros en fila, que pode vostede imaginarse a escena que se pode dar no momento da entrada do alumnado, facendo zigzag entre caldeiros, facendo esa especie de slalom entre caldeiros, pasillos cheos de auga, chanzos mollados, un risco continuo de esbaróns, profesorado desviando actividades por medo de utilizar determinadas zonas. Esta é a rutina acumulada ao longo de anos de deixadez, como recoñece a propia comunidade educativa que denunciou en múltiples ocasións que entra auga a caldeiros. E aquí a pregunta é moi simple. É tan simple como incómoda, ou polo menos é o agardo que o incomode ver se actúan dunha vez.
Por canto tempo considera a Xunta de Galicia que pode estar un centro de ensino achicando caldeiros de auga antes de actuar? Voulle reformular, ahora que todos se miden campos de fútbol en unidades comparativas, a cantos caldeiros de auga estamos de arranxar este centro? Canto se ten que repetir esta escena? A cantos caldeiros estamos de acabar cas goteiras dun centro de ensino público? Canto máis tempo ten que seguir a comunidade educativa asumindo unha función que non lles corresponde, converténdose en brigada de mantemento de urxencia, mentre a administración competente, a que vostede hoxe representa aquí, limítase a enviar a técnicos que levantan actas, pero sin poñer solución a estes problemas. Repito yo, a cantos caldeiros de auga estamos a arranxar estes problemas? E se chove nun edificio non hai que ser moi listo para entender que o problema ven das cubertas. Eu tamén quero enseñar unha foto dunha cuberta. Non é o Xardín das Delicias. Poden haber. Eso verde son fieitas. Non sei o nome científico, non son botánico, pero hai fieitas de máis dun metro de altura. Nun tellado, un centro de ensino público. Repito unha vez máis. Terceiro bloque, que se pode ser, quizás que sexa o máis grave, é o bloque que ten que ver cas instalacións eléctricas do edificio. Acabamos de dicir que hai múltiples goteiras, que hai paredes empapadas, estas paredes mollan os equipos eléctricos que hai conectados aí, mollan a instalación eléctrica. E o xunguido a isto, hai que dicir, hai que salientar que estes edificios non pasaron a inspección obligatoria. Hai unha inspección obligatoria que obriga o Real Decreto 842/2002, polo que se regula o Regulamento Electrotécnico de Baixa Tensión, que pasan as empresas que chamamos OCAS vulgarmente, que é o Organismo de Certificación Autorizado. Bueno, pois estes edificios non teñen OCA pasada. Trátase dun cumprimento directo dunha normativa de baixa tensión, das obrigas que calquera titular de baixa tensión ten a respecto dunha instalación de acceso público. E para máis, INRI, que é un centro educativo onde van rapaces. E para agravar a situación eléctrica, un dos grupos electróxenos que conta este centro, para situacións de emerxencia, tivo que ser desactivado. Tivo que ser desactivado por motivos de seguridade, porque así o recomendaron os técnicos. Porque ao entrar podía facer unha hecatombe. Isto significa que, en caso de fallo do suministro eléctrico, o edificio de bacharelato queda sin servizo. Altera gravemente o funcionamento ordinario do centro, deixando sin un respaldo básico as instalacións que debían estar protegidas. E eu pregunto, señor Vila, considera a Consellería aceptable que exista un informe desfavorable da OCA e que se manteña a actividade ordinaria sin unha actuación inmediata, sin unha actuación de urxencia? Considera vostede que isto é aceptable? Canto tempo pensa deixar funcionar este centro nesta situación? Cando pensa a Xunta cumprir ca legalidade? Unha vez máis. Terceiro e último bloque, que podría traer moitos máis, pero se mencionan así. O tema da pista exterior polideportiva. Bueno, por chamarlle de alguma maneira. Ten unha coberta chea de furados. Tamén traigo unha fotografía ilustrada. Aí pode ver que falta unha chapa de translúcida do centro do tellado. Isto provoca a pista chea de agua, que non se pode utilizar en días con mal tempo, por tanto, temos uns profesores de educación física que non poden utilizar as instalacións, é dicir, temos uns nenos que non poden utilizar unhas instalacións. E, repito, é un centro que depende da súa Secretaría Xeral Técnica. En fin, todo isto non acontece dun día para outro. Isto é, aparte das continuas chamadas de atención que se fan á Xunta dende o centro, as únicas respostas que lle deron vostedes, pois, o que dicía ao principio, non? Con visitas da unidade técnica, levántase acta, pero non se actúa. Se se chegara a actuar dende o primer día que empezaron a avisar estes problemas, xa estarían os problemas arranxados e xa estaríamos outra vez. Porque estamos falando 4 anos para atrás, 5 anos para atrás. Isto non pasou onte. Non estamos nun problema que vostedes coñeceran na Consellería. É unha situación que se cronifica. Porque a Xunta non asume as súas obrigas. Non asume as obrigas de mantemento, non asume as obrigas de planificación, de orzamentar execucións. E isto enlaza co que xa temos denunciado noutras ocasións. Os centros de ensino público teñen que chegar a un nivel de deterioro perigoso para a integridade das construcións e da seguridade das persoas antes de que vostedes fagan algo, antes de que vostedes movan un dedo. Señor Vila, aquí está en xogo unha determinada concepción do ensino público. Concíbese como un servicio de primeira, concebimos como algo que nos iguala a todos dende o inicio da nosa vida ou
como algo que se vai parcheando, que se vai botando gasto cando xa non queda máis remedio. Non sei, isto tamén sería unha pregunta a responder hoxe. Nós creemos que hai que facer unha actuación urxente. E o primeiro que vai facer, dende logo, é planificala. Non planificala para non empezar a actuar mañán e ter que cortar as clases, non usar períodos non lectivos para empezar a facer unha intervención integral en fachadas, tellados e cubertas para poder poñer fin a estas filtracións de auga en zonas de paso, a renovación completa da instalación eléctrica en cumplimento do descrito no Reglamento Electrotécnico de baixa tensión, e a recuperación plena e segura dos grupos electróxenos de emerxencia e, dende logo, a instalación dun ascensor no edificio de bacharelato, que estamos no ano 2026, e dixen antes, que é moi duro, Ten que ir concluindo. Concluo, señora presidenta. Non estamos a pedir nada extraordinario con esta iniciativa, non estamos preguntándolle por nada que non este pasando, vostede mesmo pode comprobarlo. Pedimos, en definitiva, un centro de ensino accesible e digno. Vai a cousa máis revolucionaria estamos pedindo nesta comisión. En fin, o IES das telleiras resume en boa medida o que está en xogo cando falamos de ensino público e da deixadez da Consellería de Educación con caso das instalacións. Por lo de agora, nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Golpe. Ten agora a palabra o señor Vila para dar conta en nome da Consellería de Ensino. Sí, gracias, presidenta, señorías. Bueno, realmente, señoría, o sistema educativo galego, afortunadamente, é moito máis do que semana tras semana intentan trasladar nesta Cámara, con unha intervención que eu catalogaría hoxe de tremendista, cando se fala de indigno, perigoso, estado ruinoso, pole position do estado ruinoso, deficiencias estructurais, seguridade. Mire, o pasado mes, o 17 de marzo, o Consello de Educación máis eu recibimos na Consellería a alcaldesa de Narón, co obxectivo de coñecer de primeira man as cuestións que preocupan no Concello en materia educativa. Cumpre recordar que os concellos teñen unha parte fundamental na intervención nas infraestructuras educativas, algo que vostedes, hoxe, polo que leen en prensa, parecen olvidar, non importa cantas veces o digamos, os concellos teñen, por lei básica de réxime local, por lei básica de educación, obriga de mantemento, conservación e vixiancia dos centros educativos da súa titularidade, centros de educación infantil, primaria, educación especial. E hoxe nos atopamos con unha declaración do seu grupo político no que din que o 100% ten que asumir a Xunta. Oiga, pois falen cos seus socios do goberno Sánchez e lleganlle que cambien a lei de bases de réxime local que leva décadas e que cambien a lei orgánica de educación que leva décadas. Vaya novedad. Falamos coa alcaldesa de Narón o 17 de marzo. En esta, por lo tanto, a Consellería escoita e mantén interlocución cos responsables municipales para seguir avanzando na mellora do ensino galego. Vostedes, en esa reunión, repasamos todas as necesidades de Narón e, entre elas, a que nos trae hoxe aquí e outras que vou a comentar despois. É dicir, o que vemos é unha estrategia clara de traer a esta Cámara debates municipais, cuestións que xa foron tratadas nos propios concellos, porque vostede fala, hai innumerables denuncias da situación. As innumerables denuncias que a mí me constan é unha que se trasladou o 11 de decembro do 25, unha moción do BNG sobre IES Terra e Trasancos que logo enmendaron coas IES as telleiras. Unha da AMPA do 15 de xaneiro do 26 deste ano, en que solicitan unha serie de obras, e vostedes, o 31 de marzo, a posteriori da reunión coa alcaldesa, tamén presentan ao Concello outra moción que é idéntica a que nos trae hoxe aquí. Por lo tanto, esa é a estrategia. Bueno, pois mire, desde a Consellería o compromiso cos centros educativos de Narón queda claramente reflectivo. Non pode soster as afirmacións que sostén, porque o investimento que levamos realizado desde 2009 en todos os centros educativos de Narón, en os 10 centros públicos, está cercano aos 3 millóns de euros. Pero a esa cifra hai que engadille as novas actuacións que estamos poñendo en marcha. Rehabilitación integral do CEI a Gándara,
licitado por anticipado a gasto, a punto de adxudicarse 1,5 millóns de euros. Intervención integral que inclúe actuacións de SATE, sustitución de ventás, renovación de cuberta, instalación de luminarias LED, falsos teitos, pintado interior, ramplas de mellor accesibilidade, nova sinaléctica. A obra está prevista que remate cara a xaneiro do 27. Unha nova actuación que comentamos na reunión coa alcaldesa. Ten que falar entre vostedes. Na cuberta do Colexio Plurilingüe Ponte da Xubia, con un investimento estimado de preto de 50.000 euros que se acometerá este mismo ano, e tamén están previstas outras intervencións, por exemplo, no CEIP Vixio do Mar. Pero falemos do IES Astelleiras, que o que nos trae hoxe aquí. Pois tamén queda reflectido ese mesmo compromiso coa realización de actuacións continuadas. Non é que ahora veña no BNG e non, vamos a facer algo. Non, mire, vamos facendo actuacións nas telleras durante todos estes anos. Lle podo comentar intervencións que se fixeron, en concreto, nas cubertas nos anos 19, 20 e 21. Polo tanto, hai un esforzo sostido de inversión en toda Galicia, pero en Narón en concreto, en todos os centros públicos de Narón. Lle podo decir, Ceigo Befeal, 1,3 millóns, CEIP Vixio do Mar, 365.000, CRA de Narón, 255.000, 220.000 no CEIP da Gándara, e así en todos e cada un dos centros de Narón. Estamos facendo un esforzo sin precedentes na mellora das infraestructuras de Galicia, e vostedes falan mal sempre. Temos a maior rede de centros educativos do Estado. Lóxicamente, asociada a nosa a forma vinculado tamén á dispersión, e somos os que acercamos máis o ensino público ás persoas. Iso exixe un enorme esforzo inversor. Hai 1.600 edificios educativos en Galicia. 1.600 que todos teñen entre 40 e 50 anos e os que hai que poñer en forma en cada momento. O estamos facendo. Non se pode chegar a todos ao mesmo tempo. 73 millóns en obras este ano, máis de 330 millóns levados invertidos desde o ano 21 e esperamos chegar a 500 millóns no ano 28. E entrando en concreto, como dicía vostede, é que veñen por ali os técnicos, claro, os técnicos da unidade técnica están constantemente monitorizando as infraestructuras educativas. Por fruto desas visitas que vostede di que non sirven para nada, pois porque a nós sí nos parece a seguridade é unha prioridade absoluta, mellorar as infraestructuras, e fruto dese traballo, como digo, foron as actuacións que se realizaron sobre cubertas e filtracións de aguas detectadas nos últimos anos. Pero podan decirlle que como consecuencia de todo ese traballo feito de anos e todo ese traballo de monitorización, vamos a priorizar, temos priorizada unha intervención no IES Astelleiras. Neste momento se está a supervisar o proxecto técnico co fin de executar as obras necesarias que permitan resolver de maneira definitiva as incidencias que se podan dar. Isto non é porque hoxe nos traigan hoxe aquí, para que haxe xa un proxecto en supervisión implica moitos meses, moitos anos de traballo preparatorio para que isto se poda realizar. Se trata dunha actuación que encadra dentro do Plan de Nova Arquitectura Pedagóxica co horizonte 2028, que terá un investimento de máis de 420.000 euros. E neste proxecto en supervisión, insisto, se van a cambiar as cubertas de todos os edificios do IES Astelleiras, con unha intervención sobre 3.670 metros cuadrados de cubertas en todos os edificios e na pista deportiva. Polo tanto, vostedes poden facer as intervencións que consideren, alarmistas, ruinoso. Nós seguimos traballando, nós seguimos poñendo proxectos encima da mesa, licitando e executando. Sempre buscarán aquel, é unha labor
pois, lóxicamente, que nunca vai a terminar de mellorar os centros. Expoñerán o acento en aquilo que quede por facer, pero nós, en Narón, levamos investidos 5 millóns de euros con estas últimas intervencións e intervimos en todos os centros. E o que se refire a outras cuestións como reparación de instalacións eléctricas está a tramitar un investimento de 28.150 euros para dar cumprimento aos requerimentos sinalados na inspección obrigatoria, ao que vostede se refería. E no que atinxe ao funcionamento do grupo electróxeno son actuacións de mantemento ordinario que se acometerán directamente polo centro para garantir a súa operatividade. Por lo tanto, presumimos de ensino público? Claro que sí, absolutamente. Galicia, en calquera parámetro, se pode medir por evidencias, non por opinións, por evidencias en cada un dos parámetros de calidade, equidade, inclusión, en calquera deles Galicia sempre vai estar, como diría vostede, na pole position, nos primeiros postos. Por lo tanto, xa para rematar, por suposto que podemos vir aquí cada día, cada hora, a relatar as necesidades de mellora de cada un dos 1.600 edificios educativos de Galicia. Nós estamos facendo un esforzo como nunca se fixo na mellora das infraestructuras porque efectivamente creemos na calidade do ensino público de Galicia e aí seguiremos traballando. Gracias. Moitas grazas, señor Vila. Pasamos á quenda de aclaración. Señor Golpe Acuña, cando queira, ten vostede a palabra por un tempo de 5 minutos. Grazas, presidenta. Menos mal que aclarou vostede ahora ao final, señor Vila, porque por un momento pensei que me estaba botando a bronca por traer iniciativas a este Parlamento. É a primeira vez que me pasa que un representante da Xunta lle parece mal que lle preguntemos por algo da súa competencia, porque ata onde eu sei, un instituto de ensino secundario é a competencia exclusiva da Xunta de Galicia. Ten que haber colaboración cos concellos, é evidente, é unha precisión. A señora alcaldesa de Narón, Marián Ferreiro, non é do Bloque Nacionalista Galego. Nos alistamos na oposición como calquera outras forzas da oposición. Ali gobernan eles, terra galega. Nós non temos nada que ver. E se levamos mocións ao Concello é porque temos que facer unha acción municipal de oposición, igual que facemos aquí con vostede, nin máis nin menos. É outra precisión. Eu non lle dixen que as visitas técnicas non servisen para nada. Dixen que non lle facían caso, que non é o mesmo. Estou seguro que se a vostede lle chega un acta onde dice que non funciona o grupo electróxeno, home, eu creo que o primeiro sería poñer remedio a un problema serio, grave, ca seguridade. E que acababa vostede máis rápido, empezando polo final, dicindo nada, pois xa temos o proxecto redactado. Non, primeiro. Porque, no fondo, non rebatiu nada o que eu lle contei, ni nada o que eu lle enseñei. Eu isto, mire, imprimí 3 fotografías por non acabar con Amazonas, pero teño un arquivo que podo contar as fotos que teño aquí, e non lle estou mentindo. Teño 48 fotografías. Podo pasarlles por un WeTransfer se as quero ver unha a unha. E todas son deste estilo, Non nos inventamos nada. Nos fixemos unha visita ali convidados polo AMPA, ou máis ben reclamados polo AMPA, porque nós non traemos aquí un problema tras outro, como dixo vostede, escollendo os peores. Non, é que é a sociedade galega que nos está reclamando vostede. É a sociedade galega que lle está dicindo que hai que acabar con estes problemas. E usted non foi quen, nos seus 10 minutos de intervención, de rebatirme unha soa das cousas que eu expuxen aquí como graves eivas deste instituto. Que están invertindo, canto dixo, 5 millóns de euros no Concello de Narón. Vale, eu viño a falarlle do IES das Telleiras. 600 alumnos matriculados e máis de 50 docentes. Non é dos pequenos, Recolle alumnos de toda a comarca de Trasancos. Por tanto, eu penso que necesita unha atención especial. E dicía vostede que todos os IES teñen mantemento. Home, si é evidente, pero, a ver, un ascensor non é mantemento. Unha coberta rota non é mantemento. É o que lle dixen. E dixadez, isto non pasa un día para outro, Dixen que hai fieitas 1 metro de alto. E nas puxen eu aquí con inteligencia artificial, Están ali para ver. A ver, xa é bastante duro atoparte con esta realidade, porque, ao fin e ao cabo, debaixo deste tellado están acubillados 600 futuros naroneses
que están unhas condicións indignas. E hai que dicilo así, non é tremendismo, son unhas condicións indignas. Non a imprimín, pero teño unha fotografía da agua correndo por encima dunha aplique na parede. Vostede falaba de tecnoloxía LED. Esa é como pasar dun 600 a un Ferrari, sen comprar un Renault Clio polo medio. Vamos a mañar as goteiras antes de nada, vamos poñer as cousas en seguridade, vamos a invertir na instalación eléctrica, que ten vostede denunciadas pola OCA dende fai máis de 4 anos que a instalación non cumple. Era invertir 5 millóns de euros en todo o Concello de Narón. Eu viño falar das Astelleiras, porque é o que máis EVAS presenta a día de hoxe. Como digo, é un instituto bastante singular. Singular pola súa capacidade, pola súa diversidade. En fin, agora temos todo un turno de réplica. Eu pediríalle 30 segundos a súa intervención para refutar os puntos que eu lle dixen na miña intervención. Simplemente, en que eu me equivoquei, en que eu me enganei. Neses puntos que eu lle dixen, a ver se hai algo do que eu lle expliquei hoxe aquí, é tremendismo ou é realidade. Porque iso vai contrastar. E xa lle digo, nós vamos ali porque nos reclama a comunidade educativa, nos reclama a AMPA do centro. E traemos ese problema aquí, que é a nosa obriga, como representantes públicos, para iso nos vota a xente. Só lle pido eso, 30 segundos da súa intervención para refutar calquera dos puntos que eu lle trouxen aquí. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Golpe. Pasamos á quenda final da aclaración. Señor Vila, cando queira, ten vostede a palabra. Ben, señoría, non sei se pareceu mal o tono, a veces me apasiono demasiado. Non me parece mal a súa intervención. Eu que digo sempre que me parece mal que se fale mal do sistema educativo público. Iso é o que me indigna, porque non é verdade. Eu non digo que non haxa goteiras, existen goteiras, poderán existir nese momento, especialmente este ano, que, como sabe, o tren de Borrascas levou por diante multitud de cubertas ou multitud de incidencias. De feito, tivemos que facer intervencións de urxencia por un valor de 5 millóns en moitas cubertas, como pode ocurrir en calquera outro edificio. Non me parece mal, a min me parece mal que se fale mal do sistema. Eu non discuto as fotos que pode haber goteiras puntuais en zonas. Eso non discuto. Eu o que digo é que o mantemento nos centros de infantil e primaria corresponde aos concellos, eso creo que non é refutable, que moitas das incidencias graves se producen como consecuencia da falta de mantemento e os IES, evidentemente, son competencia da Xunta de Galicia. E se debe facer o mantemento. O mantemento, hai un manual de mantemento dos IES que está disponible para todas as directivas dos centros. Se en ese caso non se actuou adecuadamente, debería terse a mellor actuado. Pero o fundamental, vostede pregunta aquí por o IES Astelleiras, o que lle digo é que todo ese traballo de monitorización de os técnicos que non van de vacacións, sino que van a facer seguimento, se traducen nun proxecto que está finalizado, un proxecto que está na última fase, que é a supervisión, e en canto este o compromiso da Consellería é licitalo por un valor de máis de 420.000 euros, co cal se dará solución a todos esos problemas que eu non nego que existan. Eu non o nego. Digo que vamos a darlle solución, por eso está priorizado esas Astelleiras. Moitas veces preguntan, e como priorizan? Pois priorizan os técnicos en función de como están as infraestructuras. É evidente, os recursos son limitados, como en calquera outra administración, e hai que ir priorizando. É dicir, e iso o fan, en gran medida, os técnicos. Por lo tanto, Narón, unha inversión máis, e esas talleres van a ter cambio de cuberta en todos e cada un dos edificios e na pista. E a licitación será o máis asiña posible. E ese é, ao final,
o relevante, o que importa e o que comunicamos a sociedade, como vostede di, as AMPAs e as familias de Narón, e iso é o que temos que comunicar. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Vila, pola súa presenza nesta comisión. Despedímolo ata vindeiras ocasións, agradecendo tamén o traballo dos grupos e dos servizos da Cámara, pois damos por rematada esta sesión. Boa tarde.